Durante 17 meses de intenso traballo, ademais de facer fronte a unha pandemia mundial e ao paso de 2 furacáns, o equipo de Surenación, o noso socio local en Honduras, non parou de traballar para mellorar a saúde integral das comunidades atendidas polo Centro Integral de Saúde de San Francisco, en San Marcos de Colón. No ámbito puramente sanitario, reforzouse a cobertura sanitaria do centro de saúde mediante a mellora da súa infraestrutura e equipamento sanitario e o fortalecemento das capacidades do personal médico e do seu equipo voluntario, entre outras cousas, grazas á visita de 5 médicas e médicos galegos que, ademais de formar o equipo hondureño, atenderon a 1.610 persoas nas especialidades de xinecoloxía, oftalmoloxía e traumatoloxía. No ámbito familiar, promocionáronse novos hábitos e vivendas saudables, mediante formacións ás familias na metodoloxía promovendo contornos saudables, e a pequenas obras nas súas casas, como a instalación de letrinas e pisos que reducirán a incidencia de enfermidades comuns. Por último, tamén se incrementou a seguridade alimentaria das familias a través do establecemento de hortos familiares que promoven unha diversificación produtiva sostible e respetuosa co medio ambiente. Formáronse tamén as familias en innovación productiva para a seguridade alimentaria e nutricional. Hoxe poñemos fin a este traballo, que foi posible gracias ao financiamento da Xunta de Galicia e ao traballo en equipo de Surenación Sólida, Solidariedade Galega e Solidariedade Internacional de Galicia.